A esta gala Serenidade, a esta gala na que a cadena SER en Galicia recoñece a contribución á nosa sociedade de empresas, de persoas, de entidades. Y son ejemplo también para nosotros en el desempeño de nuestra labor periodística. Una función que, lejos de estar superada por los tiempos, es cada vez más necesaria para desenmascarar las fake news. En la radio siempre vamos a dar esta batalla y la vamos a ganar. En Santiago, daquela, primeiros de século, tiñamos de alcalde a Sánchez Bugallo. Ah. E agora temos a Sánchez Bugallo. Fun alcalde hasta o 2011 e xusto empezaron co premio cando eu me fun. Esto non se van salir coa súa, eu teño que volver aquí porque eu me celaba, había a Martiño, había a Agustín, e decía eu que... E 30 anos despois, ferramentas como o Auditorio de Galicia son máis necesarias ca nunca. Debemos fomentar o espírito crítico e o diálogo entre diferentes. Darlle as gracias ao meu pai por confiar en min no seu día e que me apuntase a atletismo. É un premio para todas as mulleres. Non se pode culpabilizar ni responsabilizar as mulleres da violencia machista. Nos sirva de pulo pa poder seguir facendo un mundo máis xusto, máis fraterno, máis solidario e mellor mundo. Estos premios Serenidade son una reivindicación de lo que el ojo no ve. Ser una radio crítica, constructiva e independiente como es la SER nos hace mejor a todos. Como estáis? Soy Abel Caballero, como estáis? Oye, ¿me podéis hacer un favor? ¿Me podéis encender las linternas de los móviles? No, en serio os lo digo, por favor, sacad vuestros móviles. ¡Vamos! ¡Ah! ¡Ya puedo hacer la fotosíntesis! Ser de BAP mola. Muchas gracias. Galicia está de moda, acaba de nomearse na última cumbre de ministros de Cultura de Iberoamérica, os 22 países nomearon o 2020 Ano Iberoamericano da Música. É un proxecto galego. Ha sido la mejor gala a la que he venido, a la que he asistido, y en mi opinión también la mejor gala que se ha celebrado de la SER Galicia. No sé si para los del PP podéis venir a la toma de posesión o no. No.